Estes días os agricultores e gandeiros están a vivir certa polémica a raíz do decreto que proibiría a extensión do xurro na terra co método tradicional da cisterna e o prato. Mais ben o debate está no temor á limitación das axudas da PAC a quen continúe esta práctica, a máis generalizada en Galicia e na nosa comarca. Pero existe a posibilidade de frear esta norma que o Goberno Central aplica coas recomendacións europeas e iso é o que pretenden negociar dende organizacións de produtores como a Unións Agrarias con fecha 11 de noviembre, o Ministerio de Agricultura publica un decreto de modificación da aplicación da política agraria comunitaria para o período, para, perdón, para a solicitude da campaña pues, 2018 e eh, nos encontramos ca sorpresa que en dos apartados finales, eh, eh, si, sí, dos apartados finales, pois eh, proíbe a utilización eh, de porines co sistema de plato e, polo tanto, obliga ao sistema de enterrado eh, de inyección directa en porines ou de enterrado en abonos. É certo que abre a posibilidade de que as comunidades autónomas apliquen unha moratoria este tipo de sistema de tratamento de abonados. Nos, neste momento, o que, o que estamos é facendo o llever a, a Consellería de que hai un estudio para a campaña da PAC 2020-2027 onde efectivamente está traballando nesa línea, pero todavía non é obrigatorio, e o que non podemos é eh, adiantarnos a intentar modificar un, ou intentar cambiar un sistema de traballo que vimos aplicando desde tempos inmemoriales e que iso supón unha inversión descomunal nas branxas que coa actual sistema, o sea, con a actual situación que vimos arrastrando de crisis, que leva a unha tensión tremenda e que non dá tempo. Non o que estamos dicindo, se permite a aplicación de moratoria o Ministerio, sentémonos, apliquemos a moratoria de xito inmediato e sentémonos a traballar de cara ao 2020-2027 nun sistema alternativo ao que temos Se as cousas non veñen vendadas para o rural e para o sector primario neste momento, a incapacidade económica de adaptarse e adquirir inmediatamente a maquinaria para espallar o xurro de xeito máis directo é unha obviedade. Isto requiere un cambio gradual, tanto nas maquinarias como nos cisternas, o tatores, etc. Ou estudiar modelos alternativos que os hai en Europa, sabemos que os hai, que permitan, ao mellor con este sistema, adaptarse a calendarios e outro tipo de situacións. Pero, de momento, que temos é que aplicar unha moratoria de xeito inmediato para que isto non supoña pérdida de, por a condicionalidade de ingresos de subvencións por parte da PAC. O sindicato manifestou o desexo de que a posible moratoria se prolongara de que entre en vigor a nova política agraria común. Estamos no 2017, se entra no 2020, teñamos un período de tres anos para adaptarnos. Pero, antes de ver como temos que adaptarnos e estudiar o sistema alternativo que vamos a impoñer. Porque tampouco temos claro que Europa vai a ir directamente por o sistema de inyección directa e de enterramento de, de esterco. Porque hai países como Francia que están traballando, por exemplo, en calendarios de aplicacións de, de abonados, que é outra maneira tamén de traballar, non? e outros países teñen outra modalidade. Falamos dunha perda porcentual das axudas que, en algún caso, podría ser absoluta. Dende Unións Agrarias apelan ao sentido común nun momento moi importante que neste momento estaría en mans da comunidade autónoma a que xa convidaron a negociar co sector para poñer en marcha esta moratoria. Perséguese que se opte por sistemas de enterrado mediante insectores acoplados á cisterna o que non só melloraría o aproveitamento do nitróxeno como fertilizante senón que se evitarían perdas mediante lavado ou evaporación que son unha posible fonte de contaminación medioambiental. Con todo, hai certas reservas a favor da mesura para a aplicación desta normativa. Que contamine máis dun xeito ou do outro, non o sei. Eu penso que está máis na opción de cando se vota, cano modo en que se vota. Porque se si contaminas botando cun co plato, su directamente ao suelo en condicións que non sean óptimas, tamén nos vas a, tamén vas a contaminar. Por lo tanto, aquí o que hai é, digamos, un eh, en todo este debate, o que o que prima un pouco, digamos, son os impactos visuales e os impactos de, de olfato, é dicir, por incheira, bueno, cheira, porque é un abono e cheira, pero tamén cheiro o abono das cortes de toda a vida e tamén cheiran outro tipo de elementos que están eh, no, no cotidiano do día a día, como cando vas por diante dunha depuradora, por exemplo, dunha das vilas ou das ciudades, e por razóns que non veñen o caso, que veñen, ou decir de que este ou non este en condicións, e te cerca onde dela e tamén cheira, e tamén contamina. Vale? Quero dicir que mm, os ataques eh, eh que poden subir o sector primario como eh, elemento de contaminación estrito senso, Aí, nós, como organización agraria, sempre vamos estar enfrente. O sector primario interesa non contaminar, precisamente. O que interesa é preservar. E eh, contaminar, contaminamos todos. Desde o sector primario, na súa, pero tamén desde o mundo urbano. E, polo tanto, o mundo rural, nestes momentos, eh, teño a sensación de que hai eh, un ataque generalizado como un elemento distorsionador do clima. Cando non é certo. Sabemos que non é certo. O mundo rural interesa preservar o que ten porque vive deso.